A Policía Nacional de Ribeira xa ten identificado o autor da agresión a un veciño da localidade con discapacidade que tiña lugar esta pasada fin de semana na praia de Area Secada. A vítima recupérase das feridas causadas tras a malleira. Ao parecer, a agresión veu provocada a raíz dunha chamada de atención tras recriminarlles a uns mozos que estaban facendo botellón que recollesen o lixo que deixaran no chan. Que tal, saudos? De contado afundamos neste asunto, antes outras novas do día. O orzamento de Pontevedra para o ano 2024 ascende ata os 116,5 millóns de euros. A liquidación das contas do ano anterior e a incorporación de remanentes permitiu este incremento, deixando atrás a cifra inicial de 94,7 millóns. A débeda do Concello sitúase ademais en mínimos históricos, 7,5 millóns de euros. Este mércores remata o prazo para presentar alegacións contra a macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. O BNG de Vilagarcía fixo hoxe unha recollida de apoios. Explican que o proxecto sería a condena a morte para a ría da Arousa, onde deberían parar as augas que se empregarían na planta. Os nacionalistas din estar confiados en que a forte resposta social que está a ter a celulosa acabe freando o proxecto. O Concello de Poio estrea feira multisectoral do 19 ao 21 de abril no lugar da Seca. Instalarase unha carpa que acollerá expositores de ata 60 empresas chegadas do propio municipio e dos arredores. Unha aposta coa que a Asociación en Poio busca dar a coñecer a oferta que a veciñanza pode atopar na localidade, mentres os establecementos aproveitan para poñer á venda o seu estocaxe. E arranca a campaña do Día da Nai de Zona Aberta de Vilagarcía. O colectivo de comerciantes e hostaleiros organiza un sorteo entre os clientes que merquen nos comercios asociados dende este mércores. Desta volta haberá un premio único cun vale de compra de 300 euros, o que hai que sumar unha visita guiada ao Pazo de Rubiáns. Ademais, manteñen a tradición de facerlle un agasallo á nai máis nova da cidade, pero este ano engaden ademais un agasallo para a nai máis maior. E o Festival Mares da Fin do Mundo celebrarase este ano en Ribeira. A mostra documental trasládase ata a capital do Barbanza nesta 7ª edición. Naceu en Carnota, onde se desenvolveu durante 2 anos e consolidouse en Outes, que acolleu as 4 últimas edicións. Pois con todo isto e moito máis, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E como víamos en portada, a Policía Nacional de Ribeira xa ten identificado o autor da agresión a un veciño da localidade con discapacidade que tiña lugar esta pasada fin de semana na praia de Area Secada. A vítima recupérase das feridas causadas tras a malleira. Ao parecer, a agresión veu provocada a raíz dunha chamada de atención tras recriminarlles a uns mozos que estaban facendo botellón que recollesen o lixo que deixaran no chan. Este vídeo, grabado cun móvil no momento da agresión, foi clave á hora de poder identificar o presunto agresor de Juan Manuel González. A Policía Nacional fixo uso del para tratar de localizalo, coa axuda tamén da propia descripción realizada pola vítima, unha persoa ademais de xubilada, cunha discapacidade do 60%. El que se encaró a mí, ya hablando, ya pensé que pumba, ya me dio. Y después otra, y después quise defenderme, pero nada, ya no veía nada, no oía ni nada. Varios días despois da malleira recupérase das feridas causadas, sen entender moi ben as razóns de tanta agresividade contra el, pois di que tan só lle recriminou a uns mozos que recollesen o lixo que deixaran esparexido pola praia despois dun botellón. Pasé por allí con el perro y siempre suelo mirar que no haba mucha gente en la playa, porque si no ya no bajo, ¿entiendes? No quiero molestar ni nada. Pero ya me fijé que había bolsas de botellón y bueno, había vasos, había botellas y todo. Le dije, mira, chavales, ¿sabéis quién hizo eso y tal? Y ya me saltó una chica. ¿Tú quién eres para decirnos a nosotros nada? No, mira, ya te estoy diciendo que eso está mal hecho. Ya se pusieron como locos. Bueno, ya los dejé, me fui para abajo. Y después sentí, bueno, yo le tengo miedo al perro, porque si no fuera por el perro yo le llenaba la cara de hostias.
Juan Manuel mostrouse agradecido pola axuda prestada por unha parella que se atopaba paseando co seu can na praia no momento da agresión. Nós conoso, pero comigo o que tiña é deles. O que tiña a axuda que lle poda prestar algún día, se é que necesito. Quero que o sepan que conten comigo. Tamén agradece a labor da Policía Nacional, que se personou rapidamente no lugar para prestarlle auxilio e tramitar a correspondente denuncia. O orzamento de Pontevedra para o ano 2024 ascende ata os 116,5 millóns de euros. A liquidación das contas do ano anterior e a incorporación de remanentes permitiu este incremento, deixando atrás a cifra inicial de 94,7 millóns. A débeda do Concello sitúase en mínimos históricos, 7 millóns de euros. Datos que demostran, din dende o goberno local, a boa saúde financeira municipal. O orzamento de Pontevedra para este 2024 pasa dos 94,7 millóns de euros previstos inicialmente aos 116,5 millóns, un incremento posible grazas á incorporación de máis de 21,7 millóns de euros de remanentes, froito da liquidación das contas do 2023. Datos que arroxa esta liquidación son moi positivos e dan lugar ou implican unha boa saúde económica e financeira do Concello, dado que non só pode facer frente aos compromisos que ten, senón que ten músculo financeiro para poder abordar outro tipo de investimentos. Destes 21 millóns, 17,69 destinaránse ao apartado de investimentos. En canto ao superávit que roldou os 11,5 millóns de euros, González apuntou que as regras fiscais da Lei Montoro fixan cal será o seu destino. O que dice aí é que, se non se cambia, a final do exercicio, habría que destinalo a amortización de débeda. O sea, non cabe aquela posibilidad de que hubo nun momento, incluso antes da suspensión das reglas fiscais, que introduciron aquela variante, o para inversiones financieramente sostenibles. Non cabe nada, solo cabe amortización de débeda. Unha débeda que actualmente está en algo máis de 7 millóns de euros, algo que o concelleiro de Facenda valorou de xeito moi positivo. Que a débeda tocou mínimos históricos. Quer dizer, neste momento, a débeda está en pouco máis de 7 millóns de euros. É dicir, a nivel de porcentaxe, fixarvos, estamos no 8,33% dos ingresos. Pola súa banda, o período medio de pago no 2023 estivo por debaixo dos 30 días, quedando nos 26,4. González destacou tamén que estes datos se enmarcan nun contexto de taxas e impostos conxelados dende hai 10 anos. E a Corporación Municipal da Pobra celebrou onte á noite a sesión ordinaria do pleno correspondente ao pasado mes de marzo que fora aprazada. A orde do día incluía un total de 8 puntos e cadra o máis importante deles a aprobación do orzamento municipal para este ano 2024 que ascende a máis de 9 millóns de euros. A proposta saiu adiante co apoio dos grupos de goberno nos Pobra, BNG, Partido Socialista e Veciños Independentes e a única oposición do Partido Popular que incidiu na súa crítica na suba do gasto corrente e do persoal e na redución dos investimentos. No pleno, no que non estivo presente o voceiro popular Manuel Durán, aprobouse tamén unha proposta da alcaldía coas alegacións á instalación de Altri en Palas de Rei. Pois precisamente este mércores remata o prazo para presentar alegacións contra a macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. O BNG de Vilagarcía fixo hoxe unha recollida de apoios. Explican que o proxecto sería a condena a morte para a Ría de Arousa, a onde virían parar as augas que se empregarían nesa planta. Os nacionalistas din estar confiados en que a forte resposta social que está a ter a celulosa acabe freando o proxecto. Este mércores remata o prazo para presentar alegacións ao proxecto da celulosa de Altri en Palas de Rei, unha planta que preocupa na Ría de Arousa. É por iso que o BNG de Vilagarcía está aproveitando ata o último minuto para xuntar apoios en contra. Hoxe montaron un posto informativo no centro da cidade. Mañán é o último día de presentar alegacións, entón o que fixemos, aparte xa que levamos tempo facendo campaña e facendo alegacións, bueno, pois xemos hoxe como último día e a verdad que está, como vedes, sendo un éxito, non?
Unha vez que posa mesas, bueno, pois a xente está respondendo. Apuntan os nacionalistas que na primeira hora co posto en marcha xa conseguiran xuntar 50 alegacións máis en contra do proxecto. Din que non só prexudicial para a comarca da Ulló, onde se pretende instalar, senón que tamén para todos os concellos por onde pasa o río Ulla e para a ría da Arousa, a onde irían parar as augas procedentes da planta. O que é para a nosa ría é a morte, xa en sí a propia ría xa está bastante degradada, como para que lle poñan un proxecto que vai a vir todo polo río Ulla, toda a contaminación. Ademais, entenden que se por unha banda o proxecto xeraría 500 postos de traballo, tamén provocaría a perda de milleiros, moitos deles aquí na ría. Se está falando dos postos de traballo que a Altri pode levar a cabo, que non van a ser máis de 500 postos de traballo, sobre todo xa co exemplo que temos da celulosa de Pontevedra, non? Sin embargo, se está esquecendo do máis de 9.000 postos de traballo directos que temos aquí na ría da Arousa. Sabemos que é a ría máis productiva que temos aquí. O BNG, xunto con outros colectivos sociais e ecoloxistas, ven esta campaña en contra do proxecto con moito optimismo porque, explican, hai unha forte resposta en contra por parte da cidadanía. Penso que a xente sí está concienciada e, bueno, penso que tamén é gracias ás campañas que están facendo tanto as mariscadoras como asociacións ecoloxistas como o propio BNG, e a verdad que a información sí está chegando pola resposta que estamos tendo, claro. A campaña do BNG contra Altri, unha vez rematado o prazo de presentación de alegacións, vai continuar este vindeiro xoves cunha charla ás 8 da tarde no auditorio de Vilagarcía para dar máis información sobre a macroplanta que se pretende construir en Palas de Rei. E máis cousas, 8 concellos da comarca do Barbanza resultaron beneficiarios da segunda liña de axudas convocadas pola Xunta pro embelecemento do litoral. Acometeránse un total de 14 proxectos valorados en máis de 620.000 euros que teñen por obxectivos a mellora paisaxística ou a creación de recursos turísticos. Destacan, entre outras intervencións, a rehabilitación do Centro de Interpretación de San Roque en Ribeira ou a adaptación do Centro Arqueolóxico do Barbanza en Boiro, tamén o acondicionamento da contorna do Estadio da Alta na Pobra, a rexeneración paisaxística do Parque de Vista Alegre en Outes ou a da contorna da Praia de Boa en Porto do Son. Outros dos proxectos subvencionados consistirán na digitalización dos recursos turísticos de varios concellos. Pontevedra acollerá esta fin de semana o maior congreso de papelería de todo o Estado. Ampliamos despois da publicidade. Pois nada, aquí estamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. Pontevedra acollerá esta fin de semana o maior congreso de papelería de todo o Estado. Tras 5 anos celebrándose en Santiago, as obras do Pazo de Congresos obrigaron os organizadores a buscar unha alternativa. Así, o Fórum de Segué 2024 recala coa súa sexta edición na capital pontevedresa, atraendo a máis de 1.500 profesionais do sector. No Pazo da Cultura instalaránse algunhas das principais marcas de papelería a nivel mundial. E unha feira profesional de papelería onde asisten máis de 1.500 profesionais da papelería que se acercan a conocer todas as novidades. Vai haber máis ou menos 100 expositores, 180 marcas diferentes. Pon a Pontevedra no mapa, non? Toda esta xente que vai a vir vai conocer a cidade, eu espero que estea encantado de, aparte de ir á feira, que conozca Pontevedra e que sean prescriptores da nosa cidade. E afortunadamente encontramos aquí un recinto extraordinario, unha cidade extraordinaria e un alcalde que xa non podo falar nada máis del porque nos tratou de maravilla. Estamos todos moi contentos. Veñen fabricantes de Alemania, fabricantes de Italia, incluso ven un fabricante que vai a ter 3 stands de Lituania. Stadler, Pilon, Navigator, o sea, todas las marcas que a día de hoy podéis encontrar en una papelería. Todas, las que ya es conocidas, con historia y con tradición, y las novedades que empiezan a salir en el sector. E o Concello de Poio estrea feira multisectorial do 19 e 21 de abril. Na Seca instalarase unha carpa que acollerá expositores de ata 60 empresas chegadas do propio municipio e tamén dos arredores. Unha aposta coa que a Asociación en Poio busca dar a coñecer a oferta que a veciñanza pode atopar na localidade, mentres os establecementos aproveitan para poñer á venda o seu estocaxe.
Esta fin de semana, 60 comercios e empresas de diferentes sectores daránse cita no Concello de Poio. Nunha carpa instalada na zona da Reiboa, na Seca, celebrarase a feira Poio Mostra. O noso comercio, os nosos empresarios, pois tiñan que ter ese punto de encontro, pois para mostrar, para liquidar, pero sobre todo para que todos os veciños sepan realmente o que se poden atopar en Poio. Moitas veces, veciños pois do noso concello igual fan as compras noutros municipios ou se desplazan incluso a outras provincias cando existen produtos que podrían comprar no seu propio concello. Segundo os organizadores, a asociación en Poio, a convocatoria foi todo un éxito. Participarán empresas do municipio e dos arredores con produtos de moda, zapatería, decoración, gastronomía, grumet ou servizos. Este tipo de eventos atraen a moitísima xente. Os invernos aquí son difíciles para todo o pequeno comercio. Entón, a intención, pois, aparte de traer xente simplemente para ese día, para os stands, pois é poñer a Poio no mapa. Pensamos que vai a ser un éxito, xa que os stands se completaron en menos de unha semana. De feito, se houbera máis espacio, ainda houbera habido máis xente. A feira multisectorial completarase cunha exposición de vehículos de ocasión. A intención dos organizadores é que a cita se fixe no calendario de eventos de Poio e que se repitan nos vindeiros anos. E a finais deste mes arranca na Pobra o programa Feito coas túas mans. Comezará cun obradoiro de cestería e seguiránlle talleres de cerámica, xabróns, ebanistería ou macramé que se desenvolverán nos centros socioculturais das distintas parroquias. Son de balde, pero é precisa inscrición previa a través de participación veciñal. A promoción da artesanía e a dinamización do rural son os piares do programa Feito coas túas mans que vén de poñer en marcha o Concello da Pobra. Ata finais de ano desenvolverán nos centros socioculturais das parroquias varios obradoiros de distintas disciplinas artesás en colaboración con asociacións e emprendedores do municipio. Os obxectivos principais destas actividades é dinamizar os centros socioculturais e dar a coñecer os artesáns o traballo que eles están facendo e, en certa medida, apoialos e tamén, pois, potenciar o que é a creatividade de todos e cada un de nós. Os talleres vanse a desenrolar dende ahora, dende abril, ata o que é fin de ano, ata decembro, co parón do que é o verán. E os vamos a organizar por bloques temáticos. Cada mes vai haber, pois, un taller. Vamos a empezar, como podedes ver aquí, con cestería, pero teremos cestería, macramé, cerámica, madeira e elaboración de sabóns a partir de aceite, pois, reutilizado. O programa dará comezo a finais deste mes cun obradoiro de cestería impartido por La Parabólica no Campiño, ao que lle seguirá outro na Ribeiriña que desenvolverá Capituxa do 16 ao 25 de maio. Estes dous desenvolveránse os sábados en sesións de 4 horas pola tarde, mentres que o resto de obradoiros programas en talleres de 2 horas semanais, os mércores de cada mes. Imos aprender os nós básicos do macramé para poder ser eficientes á hora de facer nós. E despois faremos un ornamento para a parede en plan decorativo, pero tamén nos servirá despois todo este coñecemento para poder tapizar cadeiras, facer hamacas, cortinas ou pendurar maceteiros para a casa. Pois é a iniciación ao que é a carpintería, traballando con materiais e ferramentas manuais e faceremos unhas saboneiras ou unha culler de madeira. Ademais de macramé e carpintería, haberá un obradoiro de cerámica da man de Raposiñas e xabóns con flou de meiga. Os interesados en participar poden inscribirse totalmente de balde no enderezo participacionveciñal@gmail.com. A conservación e recuperación da memoria centrará unha charla impulsada pola sección de xubilados de Comisións Obreiras en Vilagarcía. Trátase dunha presentación na que se achegarán as claves para evitar a perda da memoria propia da idade, así como para mellorar as capacidades de retención. Parte dunha publicación do xerontólogo Miguel Anxo Álvarez, especialista en asuntos de saúde e terceira idade. A súa publicación busca ser unha ferramenta útil para contribuir a un envellecemento activo. Basease no que o autor deu en chamar o método Cotobade, porque desenvolveu ali os seus estudos. O libro ven acompañado dun caderno de actividades que busca ser unha ferramenta que permita adestrar e mellorar a memoria cunha serie de exercicios propios dun taller. A charla vai ter lugar este mércores ás 7:30 da tarde no Auditorio de Vilagarcía. Este libro realmente é
un manual de traballo para as persoas maiores. Manual de traballo que vai acompañado con un cuadernillo de exercicios que cada un deberá de facer. Isto lo que le proporciona ás persoas maiores unha maior capacidade de relación e unha capacidade de supervivencia, unha maior supervivencia. Mentras a memoria traballe, as persoas maiores sufren menos. Entonces é unha forma de darlle aos maiores mellor calidade de vida durante toda a súa vellez. Arranca a campaña do Día da Nai de Zona Aberta de Vilagarcía. O colectivo de comerciantes e hostaleiros organiza un sorteo entre os clientes que merquen nos comercios asociados dende este mércores. Desta volta haberá un único premio cun vale de compra de 300 euros, o que hai que sumar unha visita guiada ao Pazo de Rubiáns. Dende Zona Aberta, ademais, manteñen a tradición de facerlle un agasallo á nai máis nova da cidade, pero este ano tamén van facer o propio coa nai máis maior. Todo baixo unha campaña que leva como lema "Nai hai máis que unha", para reivindicar e visibilizar os distintos modelos de familia da sociedade actual. Como siempre haremos un sorteo en las oficinas aquí de Zona Aberta el día martes 7 de mayo y el premio será un único premio de 300 euros en vales compra y además le regalaremos una visita guiada al Pazo de Rubiáns, un poco como continuación de la campaña del Día del Padre, en donde enfocamos también nuestra campaña para que la gente conozca un poco todo el entorno de Villagarcía, lo que Villagarcía supone y lo que nos ofrece, no solo a nosotros y a los visitantes, para que la gente se vaya conociendo, porque a veces conocemos más lo de los alrededores que lo nuestro. O Festival Mares da Fin do Mundo celebrarase este ano en Ribeira. A mostra documental trasládase ata a capital do Barbanza nesta 7ª edición. Naceu en Carnota, onde se desenvolveu durante 2 anos e consolidouse en Outes, que acolleu as 4 últimas edicións. A Asociación Cultural Mares da Fin do Mundo e o Concello de Ribeira veñen de suscribir un acordo para celebrar a Mostra Internacional de Cinema Documental na capital do Barbanza. O festival trasládase a Ribeira para conseguir unha maior proxección tras os últimos 4 anos desenvolvéndose en Outes. A misión da mostra que é a defensa da pesca artesanal e do medio ambiente mariño, dentro do punto de vista da cinematografía, o que lle interesa é ter maior audiencia, lóxicamente chegar a maiores públicos e, polo tanto, se abría unha ventana de oportunidade co Concello de Ribeira que nos interesaba moito. E, por outro lado, tamén, porque non cabe dúda de que si Carnota e Outes están completamente vencellados ao mar, que vamos a decir de Ribeira, que é un concello cunha tradición mariñeira que non históricamente, tradicionalmente, etnográficamente, o sea, existe unha relación do mar e Ribeira amplísima. Aínda non hai data oficial para a celebración da mostra, o que é seguro é que será o segundo semestre do ano en tempada baixa para favorecer a afluencia de visitantes. Dicirvos que se fará nun momento do ano de baixa actividade. Queremos, dende este goberno municipal, promover as actividades en épocas onde os turistas non veñen tanto, para favorecer que a poboación de Ribeira teña, en primeiro lugar, unha actividade para realizar no seu tempo de ocio, pero tamén con esta mostra queremos atraer visitantes en época baixa. O festival nacía en 2018 no Concello de Carnota coa fin de poñer en valor o medio ambiente mariño e a pesca artesanal. En 2020 daba o salto a Outes, consolidando o formato e ampliando a súa duración ata as 5 xornadas. Sabemos que a Mostra de Mares de Fin do Mundo é unha mostra, como dicía, de grandísima calidade, que o Concello de Outes está moi agradecido e temos o privilexio de ter visto medrar, dar esos primeiros pasos ao longo dos últimos 4 anos, e tamén sabemos que esta mostra,
agora nesta nova etapa, nesta nova vida que inicia no Concello de Ribeira, pois ten moito que aportar á cidadanía tanto dos concellos de Ribeira como de Outes. Agora busca ampliar a audiencia traendo a novos públicos co seu traslado a un concello máis grande en termos poboacionais e con ampla vinculación co mar. E rematamos as novas cunha boa noticia que nos chega dende Ribeira porque o apeadoiro da estación de autobuses da cidade está entre os elixidos pros Premios Arquitectura 2024 que convoca o Consello Superior de Colexios de Arquitectos de España. O proxecto deseñado por Ismael Ameneiros e Santiago Rey figura entre as 12 propostas seleccionadas en Galicia na categoría de espazo urbano. O xurado destaca as múltiples perspectivas visuais que ofrecen as 5 bóvedas de formigón, así como a permeabilidade peonil e a integración da construción na súa contorna en armonía coas cubertas do porto. No mes de maio daránse a coñecer os proxectos que pasan á seguinte fase dentre os 185 seleccionados en toda España. A gala final da que sairán os gañadores terá lugar o 20 de xuño. Pois dende aquí toda a sorte do mundo para esa candidatura de Ribeira. Aquí deixamos o tempo da actualidade en Canal Rías Baixas. De contado, nova edición do programa Falemos. Máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.